Vamos a presentar agora o módulo de aplicacións móviles para o control da COVID-19. Primeiro comezamos con Radar COVID. Radar COVID é a aplicación que nos axuda a reducir a expansión do virus e recompilar datos persoais. Para iso utilizamos o Bluetooth dos móviles para intercambiar os códigos aleatorios e anónimos. Isto serve para lembrar os terminais dos que estiveches a menos de 2 metros durante máis de 15 minutos. Os códigos renóvanse cada 15 minutos e elimínanse ás 2 semanas. Que significa isto? Significa que a aplicación non identifica quen esti nin con quen estiveches. E que non usa tampouco os datos de localización. Radar COVID garante a túa privacidade e a das persoas que te rodean. Que é Radar COVID? Radar COVID é a aplicación de alerta de contaxios para a COVID-19 do Ministerio de Sanidade. Con ela, axudamos a evitar a propagación da COVID-19 mediante avisos de xeito anónimo canto antes àqueles usuarios que teñen unha posible exposición de risco ao virus, aínda que sexan asintomáticos. Proporciónanos información sanitaria cando un cidadán está exposto a COVID e permítenos, a través dun código facilitado por la Central de Seguimento de Contactos, o lanzamento dunha alerta de posibles contaxios. Que pasa se dou positivo nunha proba da COVID-19? Dende a Central de Seguimento de Contactos, cando che realizan a enquisa epidemiolóxica, facilitaranche un código alfanumérico. Terás que entrar na aplicación e introducir voluntariamente o teu código positivo. Tendrás que poñer a data de inicio de síntomas ou a data da proba que te realizaches e introducir o código que te facilitaron os rastreadores. Deste xeito, comunicas o diagnóstico positivo na aplicación e contribúes a controlar a transmisión da COVID-19. E que pasa se recibo unha notificación de risco de contaxio? Cando a aplicación detecta un posible contacto de risco cun positivo de COVID, nos últimas 2 semanas recibes unha notificación. En ese caso, debes seleccionar na aplicación a comunidade na que estás, nese caso Galicia, e tendrás que dirixirte ao número de teléfono específico para recibir a información. No caso de Galicia é o 881 54 0004. Deste xeito falarás cos rastreadores, que farán unha pequena avaliación e recibirás recomendacións específicas para evitar novos contaxios. Compre verificar a data na que aparece a alerta e lembrar os contactos que estiveron nesas datas para axudar a avaliación do posible risco de exposición. Radar COVID permítenos protexernos a ti e aos demais da COVID. Para máis información, podes consultar a páxina web do Sergas coronavirus.sergas.gal contidos Radar COVID. Continuando cas aplicacións móviles para o control da COVID, pasamos á aplicación PasCovid. PasCovid é a aplicación da Xunta de Galicia para axudar a coidarnos da COVID-19. Con ela podes consultar información, recibir avisos ou recibir a notificación de que foches diagnosticado da COVID, comunicar os teus contactos ou os lugares nos que estiveches. Como podo utilizar esta aplicación? Para descargar PasCovid podes utilizar calquera dos stores, tanto en Google Play como en App Store. E podes ter diferentes tipos de usuarios, ou anónimos se non te queres dar de alta a ti personalmente, ou utilizando chave 365 tendrás acceso a información personalizada. Cales son as funcións personalizadas que che permite o uso de chave 365? Descargar os certificados de vacinación, de recuperación ou de probas negativas. Tamén podes ver o teu estado COVID, se foches diagnosticado da COVID-19 ou se estás identificado como un contacto estreito. Ao mesmo tempo, se foches diagnosticado da COVID-19, podes ver o teu código de Radar COVID. Ese código de Radar COVID terás que introducilo na aplicación Radar COVID que falamos anteriormente. Tamén podes rexistrar os teus contactos estreitos e recibir alertas específicas para a túa persoa. Que outras funcionalidades ten PasCovid? Pois aquelas que se fan de xeito anónimo e que non necesitan rexistro. Teis COVID ao día, no cal teis información actualizada sobre as restriccións existentes no teu concello ou en Galicia. Tamén teis información para estar informado das novidades que hai con respecto á pandemia en Galicia. E tamén podes facer o rexistro dos establecementos. Capturando os códigos QR dos locais nos que esteas, a información só estará no teu móvil e a aplicación avisarache en caso de que a Consellería de Sanidade identifique un posible abrocho nese establecemento ou contaxios para notificarcho. Ao mesmo tempo, podes acceder a outros aplicativos do Sergas como Autotest de síntomas ou o rexistro de viaxeiros.
E se sabes que foches un contacto estreito e a central de seguimento de contactos aínda non se puxo en contacto contigo, podes autodeclararte como contacto na propia aplicación. Que pasa se me diagnostican da COVID? Se estás dado de alta con chave 365, recibirás información específica da Consellería sobre se estás diagnosticado ou se fuches un contacto estreito. Se estás diagnosticado do COVID, como dixemos antes, podes introducir o código de Radar COVID que verás na propia aplicación PasCovid. Como funciona o rexistro de establecementos en PasCovid? Nos cartéis de información de capacidade máxima que se atopan nos distintos establecementos sempre vedes un código QR. Coa aplicación PasCovid podes gravar ese código QR e deste xeito terás guardado no teu dispositivo os locais nos que estiveches, tanto o día como a hora. Os datos destas estancias gárdanse no móvil durante 10 días e no caso de que a Consellería de Sanidade determine que hubo un posible foco de contaxios, recibirás unha alerta con esa información. Deste xeito, ti teis a túa posibilidade nas túas mans de notificar que estiveches nun local con alto risco e dese xeito protexerte a ti e aos demais. Ao mesmo tempo, se foches diagnosticado como caso positivo, poderás enviarlle ao Sergas a información sobre os establecementos nos que estuveches, para que deste xeito se poida facer un mellor control da pandemia. Para máis información, podedes consultar a páxina web pascovid.xunta.gal e coñecer máis sobre esta aplicación. Axuda a cuidarnos da COVID-19 usando a aplicación PasCovid.